Esta é a nova directiva da Asociación de Empresarios de Chantada. O novo presidente é este mozo chantadino, Eduardo Rojina. Pódese decir que comezaron con moitas gañas e compromiso, pois hoxe ás 9 da mañá, antes de ir cada un aos seus respectivos traballos, estaban reunidos na sede da asociación. O presidente estará acompañado nesta nova etapa pola vicepresidenta, que será Ana María Calvo, a secretaria Patricia Vila Lamazares, a tesoureira Lina Novoa Rodríguez e os vocais Gilberto Rodríguez Aguiar e Pilar Vázquez Capón. A nova directiva quedaba nomeada oficialmente o pasado venres no transcurso dunha reunión que tivo a Asociación de Empresarios. Hoxe falamos co seu presidente, que leva 2 anos e medio dirixindo o seu propio negocio e que será a cabeza visible da entidade. A nosa primeira pregunta é por que se decidiu a dar este paso. Xa que nadie se decidía a participar, pois é un pouco animado pola antiga directiva e por a xente que me rodea, pois a formar algo e que isto non desaparecese para intentar aproveitar que estamos nunha mala época, pois mellorar un pouco o nivel de traballo para cada asociado, intentar pois dar ventaxas o que dentro do tema do que se poida, digamos. No comezo dunha nova etapa, do primeiro que se fala son dos obxectivos que se poden acadar. Os primeiros obxectivos son, pois, un pouco, máis que nada nesta reunión tratamos como vamos a funcionar, que vamos a un pouco intentar como poder captar a máis asociados, como poder beneficiar os xa existentes e un pouco, pois eso, coller un pouco o funcionamento da asociación. Pero sen dúbida que a tarefa máis difícil, vendo como se desenvolveron os derradeiros anos as cousas, será aumentar a implicación dos asociados nas actividades que organiza a entidade. Sí, eso é o máis complicado, porque últimamente, a verdad, eu viña a case todas as reunións e o porcentaxe de participación moitas veces non superaba o 10% dos asociados. Entón, eso queríamos un pouco, ainda que está difícil, queríamos que eso cambiase pouco a pouco, ainda que xa sabemos que estamos en malos momentos, pois incluso para gastar ou para o que sexa, pero bueno, para vir a unha asociación a unha reunión que podemos facer unha cada 3 meses, unha cada 6 meses, pois un pouco, ver un pouco máis a participación da xente, o interés, máis que nada. Polo que se tentará ofrecer unha variedade de actividades para aumentar a participación e a asistencia. Estivemos tratando o tema de ofrecer cursos, ofrecer ventaxas para os propios asociados, tanto a nivel económico como a nivel, xa digo, de tema de cursos. A directiva está composta por unha maioría de xente nova, o cal é un garante de futuro para unha asociación que estivo a piques de desaparecer. Sí, moi nova e a verdad con unha compañeira e eu levamos pouco tempo, xa digo, un par de anos como comerciantes, hai outros que levan xa máis tempo, pero bueno, en conxunto somos unha directiva nova e non con moita experiencia, pero bueno, eu creo que con bastantes ganas de facer cousas. Cousas que se traducirán co tempo en traballo e resultados, polo que é importante estar unidos, e máis nos tempos que corren. Evidentemente, o que se trata desto de ter unha asociación é estar unidos para poder tanto falar, buscar ventaxas xunto con, por poñer un exemplo, se queremos ter ventaxa cunha empresa de telefonía, por poñer un exemplo, intentar buscar, é máis fácil buscar mellor precio toda a asociación que non cada un por separado. Igual con ese, con noutros ámbitos noutros temas, digamos. O que si se tentará manter serán os eventos consolidados, como a Feira de Oportunidades ou as campañas de Nadal e Verán. En principio vai seguir igual, vamos intentar facer as mesmas cousas e incluso vamos intentar promover algunha máis, se se pode, dentro de que, bueno, xa digo, estamos nunha mala época, non hai moitos cartos, pois intentar facer o máis que se poida co menos cartos que antes. Ainda que sexa, pois, poñendo un pouco máis da nosa parte e facer, pois, xa digo, pero digamos o que as campañas de verán, inverno, a Feira de Oportunidades, todo eso por agora vai seguir exactamente igual. Dende a nova directiva queren enviar unha mensaxe para que os asociados se involucren máis e todas as iniciativas serán benvidas.
evidentemente estamos aquí para que veña todos os asociados, e incluso os que non o son, e queren facerse asociados e teñen ideas, que veñan aquí, que estamos abertos, evidentemente para eso somos unha asociación, un conxunto de comerciantes, que intentamos, pois eso, facernos entre todos a vida un pouco mellor. Pois desexamos o mellor para esta nova directiva, xa que o seu traballo será beneficioso para todo Chantada.